Os comuneiros de Montes de Galicia alzan a voz ante as continuas modificacións dos artigos da Lei de Montes Veciñais que aseguran se están a facer no Parlamento galego. Por iso, cansados de que non se teñan en conta as súas consideracións, elaboraron un anteproxecto de lei de Montes Veciñais. Antes de presentalo aos diferentes partidos, a organización autonómica quere consensualo con todas as comunidades de montes e por iso convoca o vindeiro venres en Vilagarcía unha asemblea. Un pouco comunicar á asamblea que vamos a facer o vindeiro venres, unha asamblea importante para todas as comuneiros e comuneiras da comarca, para todos os comuneiros de todo Galicia, con respecto ao novo proxecto de lei. Na asamblea debateránse 3 puntos fundamentais: o anteproxecto de lei de Montes Veciñais, a mobilización do 20 de outubro e poderán poñer en común as diferentes experiencias de cada comunidade. O anteproxecto de lei está composto por moitos puntos importantes, como o recoñecemento da titularidade polo único requisito da residencia. É que se reconozca a titularidade veciñal como unha máis e distinta e en pé de igualdade das propiedades públicas e privadas, que se reconozca que o único requisito para gozar do dereito a ser veciño e a ser veciña comuneira sexa a residencia, sexa o vivir, que non está claro, se querelo cambiar. Continúan expoñendo que se proíban as expropiacións. Non se pode expropiar monte veciñal por unha razón, porque a lei de montes está chea de figuras como son cesións, arrendamento, dereito de superficie, que xa cumplen esta función. Outro dos puntos que sobresaen, entre todos os que conforman o anteproxecto, son as compensacións por as accións que realizan os comuneiros e que benefician a toda a sociedade e a eliminación de todas as débedas que teñen os convenios dos consorcios. As comunidades de montes teñen que ter compensacións polas funcións sociais e medioambientais que salen do monte que benefician a toda a sociedade, a eliminación das débedas que teñen os convenios dos consorcios. O segundo punto da Asamblea ten que ver coa manifestación que o día 20 en Santiago levarán a cabo diversas entidades que traballan no medio rural. Para finalizar, terá lugar un debate no que as diferentes comunidades compartirán experiencias que podan ser interesantes para todos os comuneiros.